Grazas, Pauliña, nos emocionaste aí. Que facedes con esas pintas? Isto non é unha festa de pijamas, isto é unha grabación. E ben cómodas. Xa, estamos perfectas. Sí, pero queiras ou non, hai que guardar unhas apariencias. Pero, Ángela, estamos en familia, non o ves? Que, por certo, un aplauso para todas as familias que vineron hoxe. A verdade é que moitas grazas tanto ás familias como aos amigos, aos compañeiros por aturarnos, porque segundo de bacharelato é un curso estresante, agobiante. As familias axúdannos cando choramos, rin con nós, os pais nos aguantan as locuras de eu non vou facer unha carreira, me vou para un ciclo, repito, xa non podo máis, vou deixar segundo de bacharelato, odio todo, odio mis compañeros e a todo. E por iso, moitísimas grazas a